Como sería viaxar no tempo e volver ao pasado? Aquí comeza a Casa de 1906, un concurso no que acompañaremos a dúas familias a vivir como hai 100 anos. Estas son dúas casas de labranza idénticas ás que había daquela en Galicia. Non teñen auga corrente nin luz eléctrica. Non hai tecnoloxía moderna e o mobiliario reproduce con detalle o interior das casas do século pasado. Nos vindeiros 2 meses, dúas familias deixarán atrás as comodidades actuais e vivirán aquí, traballando como labregos de 1906. Serán veciños, pero tamén rivais. O público será quen decida cal é a familia gañadora. Todo está preparado para que os concursantes entren a vivir nas casas de 1906. Noraboa, sodes a familia escollida polo programa. Pronto viaxaredes con nós ata o ano 1906. Benvidos. É que o pasemos ben aló. É que o pasemos ben. Por 1906 e por 2006. Os González viven na Coruña e son unha familia urbana e moderna. Os pais están casados en segundas nupcias e a muller ten 3 fillos do seu anterior matrimonio. Teñen en común un único fillo. O máis pequeno é rei absoluto da casa. Chámome José Antonio González, teño 49 anos, dedícome á contabilidade. Son meu carácter a veces inseguro, moi optimista, polo menos en moitas cousas. Chámome Margarita, teño 40 anos e traballo como ama de casa. De carácter creo que son moi tranquila. Gústame moito a xente sencilla. Chámome Víctor González, teño 21 anos, estudio en ciclo superior de electrónica. Eu definiríame como unha persona intranquila. Gústame moito ir de parranda por aí, todo hai que reconocerlo. Chámome Martín, teño 19 anos e son marmolista. Son moi tranquilo, algo tímido. Son bastante positivo, sempre. Chámome Sonia e teño 16 anos e estou estudiando peluquería. Bastante tímida. Non me gusta que a xente me minta. Me llamo Marcos, tengo 6 años e gusta jugar a la play e al fútbol. A segunda familia vive en Padrón, nunha aldea próxima chamada Sande. Son os Peña, unha familia rural e do noso tempo que ten acollida a unha nena ecuatoriana. Chámame Juan Carlos Peñacierto, teño 43 anos, dedícome a vender embutidos nas feiras, son feiriante, son tranquilo e gústame ter as cousas que fago, gústame teras controladas, gústame planificalo. Chámame Sara Rodríguez, teño 44 anos e dedícome a vender nas feiras, son boa persona, son tranquila, tardo en cabrearme, pero cando me cabreome de verdad. Son Alicia, teño 17 anos, estou estudiando terceiro de ESO, teño así moitos prontos, berro moito, me gusta ir de festa, son moi cariñosa. Son Lorenzo Peñares, teño 21 anos, estudio Administración e Dirección de Empresas, suelo andar sempre a miña bola, son bastante imaginativo, tamén son bastante tímido. Chámome Licea, teño 4 anos. Gústame os animais, teño pato, pajariños, a tartaruga. Estamos no balneario de Cabreiroá, en Verín. Este edificio foi construído precisamente en 1906 e servirá de máquina do tempo onde os nosos viaxeiros deixarán atrás o ano 2006 para mergullarse no 1906. As familias rivais aínda non se coñecen entre elas e chegan ao balneario de Cabreiroá por separado. O primeiro que farán será vestir con roupas de hai 100 anos. Xa se poden despedir dos calzóns boxer e dos suxeitadores. Por debaixo dos pantalóns, os homes levarán cirolas ou calzóns longos. A roupa interior das mulleres consiste en xustillos moi similares aos corsés e en aguas que levan por debaixo das saias.
Son roupas moito máis incómodas que as actuais. Todos calzarán zocos de madeira. Ademais, só terán 2 mulas, unha para diario e unha para días de festa, como en 1906. O mellor é un problema que se pone un chicha. Xa están todos transformados en homes e mulleres de hai un século. Séntense como se estivesen disfrazados, pero estas son as roupas que deberán levar postas a partir de agora. Chegou o momento. Por fin as familias van coñecer os contrincantes. Chámame Sara, Parece unha boa Parece xente. enrollado, sí. Parece que nos imos levar, ben. Parecen boas peças. Deixa. Home, nos esperábamos unha tipa... Iba a dicir unha cousa, pero mellor non a digo. É unha familia moi sencilla, moi campechana. A primeira impresión son 2 palabras. Impresionante. O que pasa é que a xente necesita así un tempo, non? Para ir... Bueno, pero de máis a ela e principio... vendo como taceta tamén ela, non? Mas máis feos e máis gordos que... Máis gordos non, tú. Son máis feos e máis delgados que nós. Cada familia posa para unha foto. O máis puro estilo de comezos do século XX. En 1906, a situación en Galicia estaba marcada pola escaseza e o atraso. O campesiñado era minifundista, anticuado, e tiña que pagar foros aos fidalgos. Era un país caciquil e empobrecido, e moitos non tiñan outro remedio que emigrar cara a América. Nunha familia campesiña todos traballaban desde moi novos, e apenas existía o concepto de lecer ou diversión. A igrexa presidía a vida cotiá, a escolarización era deficiente e a esperanza de vida estaba en 38 anos. Eran tempos difíciles. Os González e os Peña están a punto de entrar nas casas de 1906. Son 2 vivendas veciñas, case pegadas unha a outra, o que obrigará ás familias a convivir ao longo da experiencia. Unha vez que entren nas casas, quedarán illados da vida moderna durante 2 meses. Mira que mozas son as casas. Na porta agardan 2 veciños da zona que lles amosarán as vivendas por dentro. Seus pais vivían en casas como estas, así que son as persoas ideais para servir de anfitrións. Pase que les vou ensinar a casa onde van a vivir. Vamos aló, entonces. Hai machete, tranquilos, que hai machete. Se hai problema, miro. Levei-me unha sorpresa. Máis ou menos, ao final, foi gustando algo, pero non era o que eu esperaba. E por que botarían tanta terra en riba dos chans? Para que non andes as cabes, pois... Ao entrar, pois ves 20 kilos de terra en cada habitación e a mí pareceume excesivo. Non creo que nin os de 1906 viviran con 20 kilos de terra na cociña. O certo é que en 1906 o chan das vivendas era de terra prensada. Estas casas foron rehabilitadas co asesoramento dun historiador para reproducir con exactitude os domicilios da época. Foi velas e xa pensar, pero aquí xa vivín. Eu me quedo outra vida todo aquí, As familias non estarán soas. Nos cortellos e currais hai un total de 5 vacas, 2 porcos, 20 ovellas e 60 galiñas. Ai, que cosa máis guapa. A vaca é grande, Pero é un toro, chaval. Non, ten tu. Eu muxir sola non veño. Que pasou? Que veña comigo para aguantar da vaca. De todos eles, os máis importantes son as vacas. Hai un século, a economía familiar dependía delas, e os labregos tratábanas case como a membros da familia. No piso de arriba está o salón que daquela se chamaba cuarto de respeto, ademais das despensas e dos dormitorios. Non hai cuartos separados pros irmáns, así que terán que dormir xuntos. Naqueles tempos non había espazos privados e as familias terán que facerse a perda da intimidade.
Mira, Soni. Que tal é o río? É o teu armario este. Que tal, ben? Cuidado. Pois primeiro pareceume todo moi bello, moi tal. Despois entraron algúns recordos de niñez, non? O que pasa é que eu, cando me facía a idea, pensaba máis ben en decorados e cousas así. Non pensei que fora realmente tan real, o sea, unha casa de verdad. Nas casas todo é real. Os colchóns de lá, por exemplo, son unha dura realidade que terán que padecer. Este como unha tabla. Olvídate, mira, neno, que é esta? As familias descobren os retretes da época. Consisten nun burato cun caldeiro debaixo. Claro, é o que estaba pensando. Sí, exactamente. Que é? O cagadeiro, joder. Miche, Sara, ten un caldeiro. Mira, estás aquí. Eu non quero hacerlo aí. Bueno, pues falo fora, ti non te preocupes. Os anfitrións despídense das familias que quedan soas en 1906. Pasamos bien. Gracias por enseñarnos. Hai que marcar a extrema toda, a ver por onde vai a extrema, para que non vos pasedes para a nosa leira. Manual de instruccións. Ainda tes que ler, Non che queda nada, Neste momento xa estaredes instalados nas que serán as vosas casas durante as próximas semanas. O reparto queda do seguinte xeito: familia Peña Ares na Casa Verde e familia González Lema na Casa Vermella. Durante toda a experiencia... As familias contan cun libro de instruccións que explica como adaptarse á época. Ademais, recibiron indicacións de historiadores, veterinarios e enxeñeiros agrónomos. Pero agora todo depende deles. Esperamos que disfrutedes da aventura e que ao mesmo tempo aprendades todo o que se pode saber sobre a vida en Galicia hai un século. Isto non é unha clase de historia, isto é vivir a historia. Benvidos ao ano 1906. Comezan os retos. A primeira tarefa das familias é alimentar os animais. Teñen que sacar as vacas a pastar. Para eles non é tan doado como pode parecer. Hai que deixalo, non hai que apurar, hai que deixalo o animal ao sobairo, que dixo Enrique. Chama aí a Juan Carlos e dille que trae as vacas dentro, que van sempre xuntas. Veña. Intentan descubrir cal é o lugar de pasto, pero están confusos e non acaban de poñerse de acordo. Pero se levamos un poquinho máis para adiante, porque aquí parece que están como si non Pero tuveran botámoslas a fuera palo. moitas cañas. Pero... Ala, vai, vai, anda. Ese pravo é para apañar despois, só. Onde non sei, eu deixaría a comer tranquilase. Sí, pero díxonos o paisano que espera para apañar despois, E dixo que hai outro da banda de arriba, que se non se queren recoller a mediodía, que incluso poden quedar ali todo. Pero ali hai As que vacas e limpiar. máis as cabras e as ovellas. Pero ali hai que limpiar. Ali hai que limpiar. Non dixo nada de limpar, eu. Ah, non, sí que nos dixo. A mellor terra, todo, Atrás. Sí. Venga. Non me aclaro, xa non me aclaro. Atrás. Chama atrás. Por ali mellor, por ali por baixo. Non, porque estas están de parir, estas están... Atoparon o lugar axitado. Agora quédalles aprender a guiar as vacas. Sara, non sei se será mellor collelas, A pesar de que o veterinario llo prohibiu, José decide darlle mazás á vaca. Aí, pa man aberta. Pero nin así consegue convencela de que o siga. Ai, non te afeitas ni va. Ai! Os animales para domalos... Os animales están domados, o único que están é nós extraños a eles e eles extraños a nós. Os González, xente moi fumadora, non lles gusta o tabaco de 1906 que consistía en picadura para liar. Necesitan cigarros modernos. O peor que podo dicir do que temos é que non hai tabaco, polo menos para darlle a miña nai. Eu xa non o pido por min, que eu ainda que sea fumo o tabaco de liar que non teño problema. Non sei lialo, nunca liei tabaco, faime daño, lían os fillos, dependo deles completamente, e a parte que é como se non fumara. Non hai unha botella, nin nada. Non, Japón. Non creo que pode. Os Peña alimentan as vacas preparando unha encaldada que se forma ao diluir salvado en auga morna.
As encaldadas caeron en desuso cando se impuxo o moderno penso industrial. A vaca dos González tamén ten fame e empeza a comer pola súa conta, provocando o primeiro conflito. A vaca come nos espíos e todo, a tomar todo. Ai, sí, mira, está zampando todo, bueno. A ver, despois comemos a ela. Bueno, porque coma 4 fijos ali debaixo xa é a ruína nosa. Ali unha pola que lle chega un pouco. Jesús, Dios mío. Pero tranquilizai vosotros, por favor. Estou tranquilo, xa. Ainda non sei eu por onde anda nada, mas estou tranquilo, estou tratando de collendo o río mellor para o tema. José, Vai. aquí non se pode estar a vaca. Porque, pois xa comí un pexego. A ver se non hai problema. Comeu un pexego? Pois sí, botou aí a pedra para fora. Oh. No, é que saca. Nada, a policía, a vaca presa. Dixo o veterinario que non comerá nada inteiro redondo. Comeu ali dúas mazás que lle tiña estou xeo dalle mazás a vaca, non lle pasou nada. Deixa que coma. E depois 3 mazás así na man eu. Deixa que os zampe, que estes en total non nos imos comer. Non é por eso. Por... É porque lle pode facer daño a vaca, pode escanar. Pois sí, o mellor tamén. Dixo o Enrique. Sí. Non é por despreciar o que di o veterinario, pero os animais colléndolle nosa man parece que están mellor, están menos desempachados. Que fan as outras? As outras están Bueno, pois o que fagan a ti non te importa que fagan os outros, lévala para casa. Tranquila, señora autoridade, tranquila. Que tamén teño que ter algunha autoridade. Tranquilos que... É porque a vaca estea tomando aire, non é máis que por iso. Vamos... Lorenzo Peña ten o brazo escaiolado. Rompeu un pouco antes de entrar na casa de 1906. Pero nin cos dous brazos podería controlar a vaca, que o que ten son ganas de xogar con él. Chega un novo desafío. É hora de muxir, unha tarefa que farán as mulleres. Seguramente as aboas de Sara e Margarita muxiron toda a vida, pero para elas será a primeira vez. Sara confesounos antes de entrar no programa que lle ten pánico ás vacas. Pero está disposta a intentalo. Margarita considera como un desafío persoal e quere demostrar que, aínda sendo de cidade, é quen de muxir unha vaca. A maior preocupación de Sara e Margarita é calmar as vacas para evitar que fagan movimentos bruscos. Bueno, está quieta, anda. Está quietiña. Está quietiña, anda. Está quietiña. Margarita supera a proba e presume do feito. Vai polos que non pensaban que íbamos ir, que non estaba feita. Para comer, polo menos, chégame. Además, para manter os fillos. Pasado da vaca, teño todo pasado xa. Co que máis me parecía que iba a ter problema, fui co que menos. Ca vaca, estupendo. Quieta, tranquila. Ahora que nadie se ría, Come. Sara venceu o seu medo ás vacas e tamén o conseguiu. Quieta. Pois me cánsame bastante, a man, non? Pero bueno, muxo un pouco con unha, un poquinho ca outra. E si cánsame menos. Víctor apostou que muxiría a vaca e empeñase en facelo. Prepárate, noviña, que te vou escupir. Bueno, Víctor, a vaca non quer festa. Non andes aquí a facer festas, A festa é non fora. andes aquí. Vale. Tens que abarcar o teto ca man inteira e logo apertas abaixo. Ese non é eu. A ver, díxame a mí. Quieta, noviña. Fai que dices, José. Mira como lle tiras polo teto, que é delicado. No, Víctor, tens que coller a manchea, non a puntiña do teto. Así non é. A ver, Víctor, que non tiña ciencia. Eso está chupado. Mira. É igualito que o ordenador. Pero para min que lle doides. Deixe mirar a tona, a mellor. Bueno, misión cumplida, non? Se muxir unha vaca está comprobado, non? Dios. Pero tate caladiño un pouco, contalle un chiste a vaca, anda. Si o superou, estou orgullosa. Pero era máis difícil do que el pensaba. Ao final, muxín, fun o segundo, gustaríame ser o primeiro, pero fun o segundo en muxir e cumplín. E cumplín como tal e non me poden dicir nada, estou todo contento.
As vacas xa están muxidas e a seguinte tarefa consiste en sacar a pastar as ovellas e as cabras. E despois se van por o camiño para arriba, que nos colle. Cerra ali, joder, que esté cerrado. Si se saltan. A se ficamos moando. Bueno, de moar xa o vexo máis difícil. Sonia, ven para aquí, deixa salir as cabras. A ver se saltan, xa temos traballo hasta as 12 horas. Ai, ali vi cabreteiro. Para poder conducir o rabaño, deben amarrar o animal dominante, o carneiro líder ao que todos os demais seguirán. É este, o que hai que atar, seguro, además. Eu por mí que eso non é a dominante, que bien. Non, así non. Fallo nudo aí, fallo nudo. Non me rompa aquí, ¿no? Ou esta igual, Porque despois yo voy a coger el capricho. Ala, ahora salido da porta. Hai que ter cuidado, porque se se equivocan de animal, o rabaño será incontrolable. Pero as ovellas non nos atales unha. Aí, vinde. A ver, vinde. Vamos. Para xente afeita a vivir nun piso, tratar con 20 ovellas e cabras é toda unha novidade. É que é a do cascabel, é a que tes que amarrar. Si, creo que A cabra non lle fan caso. Xa. É a ovella do cascabel, Que pasou, Cuchi? Hola, espera que che traigo unha cosa. Anda, vamos. Ven. Non vai pasar aí. Oh, sí, claro, vas a ir a dúas mans. Espera, que che traigo unha cosa. Non a leves que che traigo unha corda. José pensa que xa localizou o líder do rabaño, pero algo falla porque o resto non o segue. Sabe, botadas un trasforo. Pero non veñen, joder. Vai por ali atrás, vai por atrás. Mira, ahora só vai falta amarralas, veña. Os seus esforzos por poñer orde acaban nunha perfecta desorde. ¡Yuhu! ¡Esta! Esa do cascabel. Anda pa vai. Nada, todos directores. Non hai un que diga vou facer do mínimo. E agora van para a corte, se non van a corte, van para a corte. Por eso é que estou intentando. Pasa por... Os concursantes empezan a comprobar que ser labregos de 1906 ten os seus inconvenientes. Pero non só os animais dan problemas, tamén as plantas. ¿Qué? Claro. A ver. Ven, anda, ven. Fuimos. No, Ai. ficouse como ortigas, casi nada. Pero nin as vacas, nin as ovellas, nin as ortigas se poden comparar co maior dos seus problemas, o retrete. Corramos un tupido. Esperaba un baño que tuéramos antes fora a parte da casa. Un baño normal, un retrete normal e todo. Porque agora temos que andar de campo e todo. O peor non é ir a él. O peor ainda é vacialo. E foi abrir todo dunha ganas xa de morrer ali. Era o que había. Ou incluso non habría nada en moitas casas, non? Pon ese poteo ali, moras, non sei nin como non morrín ali xa. As cousas non empezaron ben, e todo está resultando máis difícil do que eles esperaban. Chega a hora de cear, e as dúas familias colaboran poñendo unha mesa común. Por ser o primeiro día, o programa proporcionalle a comida, pero despois terán que cociñar eles mesmos nas lareiras e cociñas de leña. Poñer o banco aquí, pon ese banco aquí. Aí? Sí. Vas quemando gente. No, parecendo porque aquí ao mellor ainda comen tres nese banco. queda empanada. Todo foi boa, a erva, as camas, as vacas que en vez de vacas parecen toros. O peor doxe é pensar no que nos queda para mañá. Verdad, vecino? Hai me na corte que non sei que é que vai... O día acabou, pero as familias aínda teñen unha cousa máis que facer. En cada casa hai un cuarto cunha cámara de vídeo, e os concursantes deben utilizalas para gravar un diario da experiencia. A primeira noite gravaron isto. Pola miña parte estou tentando adaptarme o mellor posible, que é un cambio moi brusco. Bueno, hai outras persoas que se desesperan máis que a min. Por ahora estamos, a verdade, que moi estresados, sin tabaco do outro. A verdade que a veces perdemos os nervios demais. Me cago en Dios, me parto en rayo. A mí, joder.
Que somos personas, tío, que somos personas. Non me jodas. Vistes o cuarto de baño? Fixestes aí? Cagastes aí, falando mal? Tamén queda adaptarse á horta para facer os nosos alimentos. Home, é bastante brusco o cambio. Un día moi duro, pero imagino que, claro, os primeiros, mentres que non estemos acostumbrados, que serán máis duros. Espero que isto sirva para algo. Sirva para algo, porque se non... morro. Pensei que iba a ser a cousa diferente, se que ia así non vim. É que botamos todo de menos, claro. Levo pan, levo tabaco, estropajo. Cuidado, que ali lle rouban, Como non nos des tabaco do outro, creo que non vai ser moi difícil aquí a convivencia. José, ven polo polvo que se me escapou. Un descontrol total en casi todos os sentidos. Ao final vamos ir todos. Non sei quen escolleu as familias, pero ainda non sabe o que meteu na casa. Ainda non o sabe.